Era boa persona, pois bueno, levábase ben con nós e era super guai, entonces acordámonos moito dela, entonces eu quérolle como era moito e gracias por conocerte así. Eu defino a Costoia como un señor moi cariñoso, amigo, que daba moi bons consellos e daba gusto estar con el. Pois eu con Costoia teño moi bons recordos e bastantes momentos compartidos. É unha persona que coñecín dende ben pequena, porque cando tiña 4 anos, meu padriño pois tuvo un accidente de tráfico ao cal lle tuveron que amputar un brazo e casualidades da vida pois que comparteu habitación con José Luis durante bastante tempo. Eu era bastante pequena, non me acordo moito, pero sí que miña nai sempre me conta como anécdota que era unha persona moi caralleira, que sempre se metía comigo, entonces que eu sempre lle daba os buenos días e marchaba chamándolle o chulo, e el a min a chulita. E nada, casualidades tamén da vida, pois que 20 anos despois puiden, bueno, compartín traballo con el e outros recordos tamén tanto laboral como fora do traballo. E cando eu entrei no 2015 en outubro, conocín a Costoia o primeiro ano que viñen a Marai, e díxome Costoia: "Aquí hai que vir con moitas ganas de traballar". E Costoia era bon home, era boa persoa, e despois cando lle dera o ictus, cando saliu do hospital e cando veu, despois de estar uns días na casa, díxome Costoia: "E que fas, Iván, traballando?" Dixo: "A ti o traballo non te mata". Para min, unha característica a destacar que tiña Costoia era que cando el detectaba algunha necesidade ou ben calquera dos profesionais de Amarai lle reflexaba e lle xustificaba unha necesidade que, pois eso, facía falta para mellorar tanto as actividades, o material ou o que fixera falta con tal de mellorar a calidade de vida dos chicos, dos usuarios, el facía todo o posible, movía mar e terra para conseguilo e sacalo adiante. Fernando, como era Costoia? É bo señor do medio. E que che dicía sempre que viña ao centro? Dicíame que tiña que facer dura. Pois para min Costoia era un home bueno, valiente, que non se metía con nadie. As cousas viña polas aulas e preguntábanos que estábamos facendo, miraba e nós dicíamoslle que estábamos escribindo, facendo cuentas, lendo. Era moi simpático e moi alegre. Cando viña aquí sempre nos daba mucha alegría a nosotros, porque sempre se ponía moi contento e hablaba con nosotros. Era moi simpático. Recordando o humor que tiña José Luis e o que se ría da súa propia discapacidade e o normalizada que a tiña, vou vos contar esta anécdota. Cheguei un día e eu, como teño o costume de preguntar sempre que tal andamos, cheguei onde ele e dixen: "Bos días, José Luis, que tal andamos?" E a súa resposta foi: "Rodando, rodando". Para mí Costoia era un home sociable, fuerte, independiente, e tamén cando viña baixábase do seu coche, en plan, tiña un coche adaptado, e que lle gustaba moitísimo tamén as festas con nós, e sempre nos preguntaba que estábamos facendo, das prácticas, que tal nos iba, e era moi sociable, en plan, falaba con monitores, con nós. Bueno, con todo o mundo, máis ben. Costoya era muy amigable y muy bueno y cariñoso con la gente. Y yo la admiro muchísimo, su valentía y su valor y su fuerza de voluntad, que siempre estuvo ahí para nosotros, por lo bueno y por lo malo. Gracias por todo, Costoya. Te quiero muchísimo. Bueno, Costoya, aunque hai un ano que te fuiste, sempre nos acordaremos de ti. Que foste o home do futuro, que fizeste un centro para que nós podamos sair das nossas casas, aprender un montón de cousas e ver o máis alá do que nos podiam ensinar a nosa familia. Quero dizer que foste o único e que nunca nos olvidaremos de ti. Podías lle dicir calquera cousa, tiñas confianza nel, todo. Non tiña que falar mal del, porque eu conocino xa há moito tempo. E víalle as cousas que facía ben, todo. Costoya era unha persona caralleira, pois que cando falaba con algún usuario sobre algún tema gustáballe facer bromas, e tamén un día, cando estaba en badminton, queríalle facer unha pirueta a Mariluz e el caeu e riuse. Con José Luis viví momentos muy divertidos y emotivos, y entre ellos me gustaría destacar dos. El primero, el acto del 25 aniversario de la asociación. En él manejábamos dos guiones, sin él saberlo. ¿Y cuál fue el motivo? Pues el motivo lo habíamos decidido los profesionales porque considerábamos que era el momento oportuno para homenajear a las personas que desde un principio habían trabajado en el proyecto Amaray. Y qué mejor que hacerlo en una de las personas que llevaban muchísimos años al frente de la entidad. Él se emocionó mucho porque no lo esperaba, pero también es cierto que después nos comunicó que le daba como miedo que alguien se hubiera sentido ofendido al reflejarlo en su persona. Y con tranquilidad le explicamos que eso habíamos decidido que era el momento, que era la persona que llevaba más tiempo y que realmente era la representación de todas esas personas que habían estado en primera línea defendiendo los derechos de las personas con discapacidad. El segundo momento emotivo, y que fue la última vez que yo lo vi bien, fue en la jornada de familias. Después de muchos años y de la época COVID, decidimos retomar esa jornada. Esa jornada siempre se trató de una comida entre socios y quien quería de las personas usuarias, una jornada lúdica, ¿vale? Una jornada de intercambio de opiniones, de inquietudes, pero fundamentalmente lúdica, y que se celebraba pues siempre antes de, bueno, como una última actividad antes del verano. Hasta entonces se había hecho en que cada familia, cada socio, pues llevaba su comida y nos juntábamos en un área recreativa. Decidimos en esta ocasión contratar un catering y ser ciertos profesionales los encargados pues de repartirlo, de tener una actitud más cercana con los socios. Él estuvo muy pendiente en todo momento también de que las personas que ese día trabajábamos en esa organización pues también nos sintiéramos parte no solo profesional, sino parte de esa jornada. Y también fue muy bonito porque se involucraron mucho las personas, hubo personas que acudieron por primera vez y se involucraron muchísimo. Entonces yo lo recuerdo realmente como una jornada maravillosa y realmente que me encargué yo también de realizar las fotos de esa jornada, pues es que recuerdo su cara de satisfacción y del trabajo bien hecho, y así también pocos días después nos lo hizo saber al equipo profesional. Eu, en primeiro lugar, pois teño que estar moi agradecida a que gracias a José Luis pois puiden traballar aquí, que a verdade é que me gustaba moito, e a verdade é que quen me deu a oportunidade foi el. E despois tamén teño que dicir que como presidente, jefe, pois era unha persona bastante cercana, campechana, que se podía falar con el de tú a tú, tanto os profesionales como as persoas usuarias. E despois, o que máis destaco del é que era unha persona que para el o primeiro eran as persoas usuarias. Creo que incluso por encima pois das súas necesidades, é dicir, para el o primeiro eran as persoas usuarias e depois estaba todo o demais. Entonces, bueno, creo que a súa labor aquí pois foi a verdade que bastante importante e bastante destacable.